E agora imos ver o concepto de familia léxica. Xa traballamos o concepto de campo semántico e ides ver que, aínda que a familia léxica tamén é un conxunto de palabras, é un conxunto de palabras que se define por outras características. O primeiro, o fundamental, que era algo prohibido para incorporar palabras a un campo semántico, que as palabras que son parte da mesma familia léxica comparten o lexema, o morfema radical, que xa explicamos o que era. É dicir, esa parte que lle dá o significado que non é gramatical, non é xénero, non é número, á palabra. Entón, a familia léxica, xa o digo o nome, familia, conxunto, léxica, lexema. Son palabras que comparten o lexema, o morfema radical, a raíz. Entón, evidentemente, vamos ver que son palabras moi parecidas ou que polo menos teñen unha parte en común e facilmente serviranos para identificar os morfemas que transforman as clases de palabras. Son palabras que pertencen ao mesmo campo semántico, por exemplo, camiño, camiñar, camiñada, camiñante, encamiñar. Vedes que neste último caso non só hai sufixos, sino que hai un prefixo. Camiño, camiñada, camiñante, camiñar. Aquí colocamos sufixos ao final da palabra para transformar camiño en verbo camiñar. Transformalo na persoa que fai algo, camiñante. Transformalo no obxecto diso que se fai, camiñada. En camiñar, sí? Ese enviar, poñer a camiño, encamiñar, é unha palabra da mesma familia léxica que comparte con todas as outras o lexema, pero que diante leva un prefixo. As palabras que pertencen a unha mesma familia léxica non teñen por que ser da mesma categoría gramatical. Isto diferencias do campo semántico, porque ademais estamos vendo como eses sufixos que se lles engaden os lexemas valen para cambialos de categoría gramatical, para cambiar verbos en sustantivos, para formar adxetivos, para formar outros substantivos que nos din quen é o que fai unha determinada acción ou quen é ou que é o obxecto desa acción. Por exemplo, como digo, comparten o lexema, pero non teñen por que ser da mesma categoría gramatical. Campo é un substantivo. A partir de campo, ir, permanecer no campo, dormir no campo, pode ser acampar. Entón, campo, acampar. Estamos colocando un prefixo e un sufixo sobre a palabra original campo. O lugar onde se acampa, como se chama? Campamento. Entón, campo, campamento. Ou ese campo onde se enterra as persoas, sí, o cemiterio, como se chama tamén? Camposanto. É dicir, en todas estas palabras temos o mesmo lexema, ese campo, que dá lugar a campo, campamento, camposanto. É dicir, imos derivando palabras a partir dun original, imos formando novas palabras. E todas esas palabras formadas a partir dun lexema original chámanse, moi ben, familia léxica. As familias léxicas, lembrades aquele exemplo da lactosa das clases, poden ser de dous tipos, regulares ou irregulares. Cales eran regulares? Pois aquelas que teñen o mesmo lexema e este lexema non muda nunca. Entón, este camiño, camiñar, camiñada, campo, acampar, acampada, estes que vimos son exemplos de familias léxicas regulares. Por que se producen as familias léxicas irregulares? Pois mirade, nós xa estudamos que o galego era unha lingua que viña do latín e temos, por exemplo, moitas palabras que teñen lexemas que desde a palabra latina foron mudando ao longo dos séculos. Sabedes que de nocte tiñamos noite, que de lactis do latín teñamos leite. Entón, leite, leiteiro, leitería, aleitar, leitón,
Todas estas palabras serían palabras da familia léxica de leite e serían regulares se non houvese outras que mudasen un pouquiño a raíz. Pero si as hai. Lembrades aqueles exemplos de lactosa, lactancia. Vedes que lact se parece máis ao latín lactis que leite. Pois isto ten que ver con aquilo que falamos nas aulas das palabras patrimoniais, das palabras cultas, lactancia, lactosa, son palabras modernas. Lembrades aquilo de que na Idade Media, no século X, XI, XII, ninguén sabía o que era a lactosa. Non lle necesitaban un nome, pero si tiñan leite e si o consumían. Entón, a familia léxica de leite será irregular porque temos que ese radical, ese lexema que ven de lactis en latín e que dá lugar a leite, nas palabras patrimoniais, nas palabras máis antigas, está máis deformado, sí? Entón temos leite, leiteiro, leitería, pero hai palabras máis modernas que se forman a partir desa raíz latina, da palabra latina, como lactancia, láctico, lactosa, que son máis parecidas á palabra latina original. Son cultismos. Entón, así tocamos cousiñas tamén de outras unidades, pero para o que máis nos interesa aquí, familias léxicas. Non teñen por que ser palabras da mesma categoría gramatical, comparten o lexema ou raíz e poden ser regulares ou irregulares. Regulares cando o lexema nunca cambia na mesma familia léxica. Irregulares cando ese lexema cambia en algún momento. E lembramos que se ese lexema pode cambiar é porque, por exemplo, nos cultismos a veces se colle o lexema original coa súa forma latina e é o que fai que lactis dé lugar a leite e que leite e lácteo pertenzan á mesma familia léxica porque leite e lactis de lácteo non esquezades son o mesmo lexema só que leite é a forma evolucionada. Se non o temos clariño, ved o vídeo outra vez que seguro que o lembrades das clases. E se tedes ainda algunha dúbida, non dubidedes en escribirme, temos os nosos mecanismos de chat abertos. E sen máis, esta semana quedamos por aquí. Lembrade ese hashtag tan importante. Eu fico na casa. Veña, un abrazo, chao.